en agua fría de un volcán extinto. Prohíbese saltar con unha corda nunha nave espacial cruzando ancho mar. Dende agora, prohíbese que as ondas se eleven a máis de 2 metros para a seguridade das gaivotas que poidan estar voando a ras do mar. Pagarán multa as nubes por choraren os días de tormenta máis escuros. Prohíbese coger o café na nevera. Prohíbese desde hoxe subir quemando os luns de lúa chea. Prohíbense as follas caeren ao chan nas tardes de outono. Prohíbese cantar tamén que a xente chore tsunamis de zume de naranja concentrado. Queda prohibido sentar de pé nunha cadeira sen patas no 8º día da 5ª semana do 13º mes do ano. Queda terminantemente prohibido tirar sabaleiros e lixeiros. Prohíbese falar coa boca aberta se se vai pronunciar alguna palabra. Se comenta junto a los 22 rosas, estoy sobrecargada apoyándome con la boca de mucha Mércoles. Prohíbese comer torta de chocolate en un puñal asadero. Queda prohibido que os paxaros pegan plumas os xogos pola tarde. Prohíbese que unha xirafa sexa tan longa que coma a lúa. Queda terminantemente prohibido contar os pelos aos cans vagabundos sen licencia. Por orde do señor alcalde, prohíbese dicir xamón sendo monxe.